O grupo que tal colocas pronomes? O meu grupo de puta madre. Ah, bueno. Porque non tocamos en ningún sitio. Ah, efectivamente, pois pues, entón, claro, son cousas que pasan. Bueno, pois pues, antes de nada, como se chama o vosso grupo? Porque eu non o teño claro. Nos somos Cantos Gregorianos dos Pronomes, volume 2. Jodeuche, un pouco jodeuche. Pero tincho que dicir, porque son filólogo, vale. Fuches. Son. Remataches. Sí. Queríamos que nos desedes un pouco as claves do que vai ser o novo ZR, se vai haber un novo ZR, se des ter novidades, se des ter algo, non sei. A ver, non desveledes aquí todo porque xa sei que non ides facer, pero algo. Intentaremos ter un pouco de corrección gramatical. Imos pasar xa ti as letras, tío, para que nos para que corrixas os pronomes, vale? Acepto. Vale, moi ben. O meu primeiro traballo. É un disco, a ver, é continuista, no sentido de que segue sendo un disco moi bolchevique, pero é con letras que falan do amor e da vida. Non é continuista, é un pouco, seguimos na mesma liña, tentando buscar sonidos, topicazo, máis elaborados, que vai ter bastantes colaboracións, coido que bastante interesantes. E bueno, tamén se cadra máis cañero, vai ser un disco máis de máis motivación que o que viñemos tratando todo agora. Con as súas partes popis, porque senón non seríamos hip hop, pero bueno, eu creo que estamos aí, temos a fórmula casi atopada. Ao final eu creo que o que decía Juan, que ao final o disco que vai reflectir un pouco o que buscamos tamén coa Aspiración Minas Urxentes, que era buscar sons distintos en cada canción, que non sexa sempre o mesmo rollo, senón que cada canción vai ser unha cousa totalmente distinta. Entón creo que o bo que estamos montando aí. Colaboracións interesantes e podese desvelar algo que... Hai un grupo de Cataluña, hai dous grupos de Cataluña... Iso é importante. Está. Ides cantar en catalán? Colocando ben os pronomes en catalán. Estábamos reflexionando outro día, que fomos a Cataluña, están tocando a Carolina, me cago en Dios. Impresionante. O que sobra esta merda, tío. Xa bonda. Face de cousas novas. E preocúpame que máis do 50% que saiba máis do 50% do repertorio dese grupo. Era un concerto de 2 horas, ou sea, o que ao mellor o que falta que os promotores e a xente que fai os festivais que deixe de importar grupos, que joder, sí que claro, está ben, a min gustame moito ver a Zoo ou ver a outros grupos, pero sí que é certo que aquí hai moi cousas moi boas que ao mellor non se teñan tanto aprecio. Temos ese auto-odio que non ten ningún sentido. O carácter das nosas festas populares, dicir, eu estou a tope, vou ver a Panorama e o Paso Señal, pero que outro día estábamos tocando nunha vila de 240 persoas, esa vila de 240 persoas fixe un esforzo para poñer unha banda galega, para poñer outros rapaces que eran de outro lugar de Cataluña que tamén rapeaban, os compañeros de Resiliencia, unha tamén unha banda que facía versións, pero digamos de música que o que te amosa é o sentido popular, que sería verdadeiramente esas festas e aposta por ese tipo de cuestións. E aquí, non sei, que me corrisan cale a festa que non leva son todo orquestas, etcétera, non. Entón, coido que hai que dar un paso adiante, toda a estrutura que teñen outros sitios, teñen tamén en Euskal Herria, de participar na organización das festas populares, etcétera, de quitalo das mans dos mafiosos que a día de hoxe están en Galicia contratando a, non sei, todas as orquestas que tamén son o mafia que son, tal. E logo, eu voume tomar aí a licencia e dicir que coido que sobra moitas veces, ou máis ben falta, apoio mutuo entre bandas. Coido que temos unha situación moitas veces tan complicada que temos que querernos moitos, temos que apoiarnos moito, e hai que, esa é para min a vía. Penso que estamos vivindo un momento moi interesante dentro da música galega. É que realmente ata sería posible facer un festival íntegramente en galego e que o petara moitísimo e non só dun día. Cando falaches, cando empezou a soar a Carolina, te enfadaches un pouco. A mí me cabeza unha cousa que sempre digo, sempre penso, que eu, por exemplo, estou hasta o carallo do enxebrismo galego, do costumismo, de ter que estar seguido a falar de vacas, e ter que estar seguido a falar de marcos que se moven aldeiras, tanto no humor como en todo. E non sei que opinades disso na música, porque hai moitos grupos que seguen vivindo disso despois de 20 anos ou 25. Estou falando de grupos moi concretos na miña cabeza, se queredes dixo o nome, como Heredeiro da Cruz. A parte de utilizar recursos machistas e homófobos. Preocúpame máis esa cuestión que fanos directos, sí.
Bueno, sabemos que nunca íbamos a colaborar con Herdeiros después de esta entrevista. Un saludo. Un saludo. No, está en directo, eso podemos lo cortar. Ah, bueno. O no. ¿Por qué? A ver, o da música que é cambiante, sempre se pode mesturar. Hai, por exemplo, propostas interesantes que xorden da, da música tradicional, eu que sei, pois hai un músico que se chama Bayuca que mestura música tradicional con electrónica. Realmente, a min parece me ben que haxa esa evolución. Nós tamén temos instrumentais e temos música que ten raíces da terra. A música galega ten que madurar das letras que se facían no Xabarín, pero, bueno, se cadra, pois iso, tentar normalizar. Para mí é tamén unha cosa de moita alegría ver que hai tantos grupos facendo hip-hop en galego que están facendo moi ben. Iso é a normalización dunha cultura, a normalización dunha lingua. Quería con nomes, en plan, quen pensades que son os grupos do momento da música galega, con nome se pode ser, con quen vos gustaría traballar? Eu vou primeiro, voume mollar, non, non voume mollar moito porque é ben sabido. Para mí a xente de Son da Rúa está facendo un traballo impresionante, absolutamente impresionante. Coido que diría que eles, ademais, pois, porque no persoal, pareceme grandísimas persoas. Vou dicir outra banda tamén que non ten moito sorpresa, pero barrendo un pouco para casa, que é Sacha parece que está facendo un bo traballo. Vou dicir un terceiro nome, a señora Jai Pau. Bueno, pero jodedes vos, ter falado primeiro. A señora Jai Pau de Vigo, que está facendo unhas cousas chulísimas e ten moitísimo talento. Pese a que a metade da banda son valencianos, xa daqui da ría molaríame colaborar con eles. Aquí el señor Juan Pirola Serri, porque no sé, como que me resulta muy bonito porque eu crecí con daqui da ría, pues desde que era un chavalito radicalito, pues escoitaba siempre os seus traballos. E xusto ano pasado coincidiu que estábamos en Valencia en fin de ano dando un festival, podemos subir con eles a cantar, entón estamos moi bo rollo con eles, a min encantaríame, en serio. Dios que te crío unha memoria sempre, vamos díselo claro, pero logo direi que grupo de momento a día de hoxe pareceme innegable, non? E sobre todo a nivel de rap, que o Rebelión está facendo un curro da hostia. O mellor o noso estilo, pois non pega moito co deles, un curro xuntos, pois sería complicado, pero penso que algo a recoñecer, que están petando en todos os festivales o que van, fa un curro brutal, tanto a nivel musical como a nivel de contido, penso que é un grupo que hai que mencionar a día de hoxe neste sentido, entón, Rebelión do Inframundo. Quen credes que marcou a nosa música ao largo da historia da música galega? Diplomáticos de Monte Alto, porque son de Monte Alto os vi moitas veces, pero me direi con eles. Pero bueno, eu creo que unha parte moi importante, xa non só eles en concreto, para nós, xa dixemos mil veces, toda a música que sou no Xabarín, creo que foi un antes e un despois para a nosa xeración, educou nuns valores moi claros, que a día de hoxe non se poden ver en canais como Boeing ou Disney Channel. Entón que creo que cada grupo que apareceu aí pois supuso antes ou despois para toda a nosa xeración. Como persoa que viviu moitos anos en Ourense, para min La Matumbá ou Sonoro Machine son pois xente que levo moi gardada. Ademais despois descubrín o Licor Café. Entón pois si, sí. Creo que Dios que te criou son os referentes do rap, non sei, hai que telos aí presentes, poden gustar menos, máis, pero son o xerme de todo. Bueno, chicos, pois a última pregunta, este xa é un pouco de mamarracheo real. Iríades a Eurovisión? Eu iría a Eurovisión para coller e queimar todas as bandeiras de Israel que pode haber ali. Se nos faste un vídeo outra vez, ao mellor imose todo. Sí, o sea, sí, eu creo que sí. Se me faz un vídeo currado, tío, acabamos indo aí. ¡Hala, que pique! Sí, se non falamos con Foro Coches, que se conseguiu aí a John Cobra, pois pues, o mellor, eu que sei. ¡Maldito! A ver, por... Home, si eles dos van, pois... A ver, a que ir, no. Non vou quedar na casa. Pois nada, que foi un placer falar con ZTR, non sei se queres dicir algo máis vos, por a vosa conta. Que xa falamos de abondo e a ver se xa non falamos... No, é broma, nada, un placer, de verdade. Por favor, borrade o noso vídeo da actuación nas revenidas de hai dous anos, sí, por favor. O sea,
hai un pavo en Euskal Herria que ven os concertos o cabrón. Ven os concertos o cabrón. E o primeiro que fai é imitarme, decir pua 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 ZR, non sei que. En plan, señores, por favor. Se abonda, Está feo, Pero borrámoslo en directo. No, pero antes leemos os comentarios, porque creo que había algún que era moi divertido. Vamos a ler os comentarios. A ver. Deixádenos un móvil por aí. Dios santo, isto é terrible. Like. E logo, madre de Dios, les vi hace unha semana del Festivern e foi mil veces mejor que esto. Menos mal que han mejorado, porque vaya tela. Like, también. Espera, Saramiau, like pa ti. E o peor é que non podemos dicir que non, sabes? É certo. Non hai máis, hai que asumilo. 4.000 persoas. Dicendo que é unha merda. Bueno, pois pues que foi un prazer falar aquí con ZR, que nos vemos no próximo festi, que sigide como sigides, que para mí sois un gran referente na música galega. Son un super fan. De feito, cando vayades á cárcel, vou a organizar as saídas como facían o fan de Isabel Pantoja. Plan, ides ter moita xente no recibimento. No, que moitas grazas por conceder a entrevista e moitas grazas por facer música, sigide así. E moi atentos o 16 de novembro. Vémonos na próxima.